O Pleno de Chantada aprobou o Plan Estratégico de Subvencións para o 2018 no que se detallan os fondos que se conceden a distintos colectivos e asociacións que desenvolven distintas accións no municipio en diferentes sectores. Supera os 200.000 euros e foi aprobado por INTA co beneplácito do Partido Popular e cos votos en contra do PSOE e por Chantada, que modificarían varias cousas neste documento que recolle as subvencións nominativas e por concorrencia. Uns cambios cativos, un aumento de axuda ao Club Baloncesto Chantada, unha disminución no tema de folión de carros, que, bueno, pues no ano anterior que se había deixado de pagar unha subvención da Xunta de Galicia no ano, creo recordar, que ven desde o ano 2015 ou por aí, e o ano pasado saldouselles esa cuestión. Entonces, bueno, pues habían levado unha cantidad superior e agora siguen cos 6.000 euros de sempre, non? E algunha cousiña máis, pero un aumento tamén ao Castañazo Rock, que pasa a unha cuantía bastante superior á que tiña, prácticamente o doble, un pouco máis do doble, e por iso había un plan estratégico para 3 anualidades, tuvemos que modificalo, porque ao sufrir variacións, sea para arriba ou para baixo, hai que aprobalo de novo. Son uns cambios acertados, unha suba, por exemplo, para o Castañazo, que pon o nome de Chantada en toda a comunidade, unha suba para o Clube de Baloncesto, que é un dos nosos referentes deportivos en Chantada e que vende pasar unha época moi difícil neste verán aquel desafortunado incidente que todos lembramos, tamén a escudería, que está loitando por competir nos niveles máis altos, pero o plan en xeral peca dos mesmos aspectos que pecaba cando se aprobou inicialmente. Observamos que está dividido en 4 bloques: asuntos sociais, cultura, deportes e educación, e nos botamos en falta outros aspectos innovadores, como pode ser a loita contra o despoboamento. Necesitaríamos facer tamén políticas activas nese senso, ou, por exemplo, eficiencia ecolóxica. Polo tanto, creemos que non é innovador nese senso. Tamén nos parece que o gasto en subvencións nominativas para asuntos sociais, 16.000 euros, é moi inferior ao apartado de deportes e de cultura. Eu creo que sobre ese aspecto deberían reflexionar profundamente. Hai que dar unha conta, unha avaliación dese plan nos 3 primeiros meses do ano. Pois ben, esa avaliación non foi presentada en pleno, tampouco nos deron moitas explicacións de por que non o fixeron e, polo tanto, nos mantivemos o voto da outra vez que foi contrario. Críticas, por un lado, ao incumplimento do propio plan. O plan dispón que no primeiro trimestre do ano o alcalde, o presidente da corporación, ten que facer un informe. O alcalde, neste caso, escudouse en que non o fixeron os funcionarios, entón que el que non vai facer eso, que el que o seu cometido é firmar o que lle traen. Bueno, hai cousas que entón distivo, entón non necesitamos alcalde, temos os funcionarios, fan os informes, tranos ao pleno, ou ni siquiera ao pleno, xa que os manden a outro lado, xa abrimos unha sucursal aquí e na máis. Hai asociacións do rural, asociacións de veciños, que supoño que tamén, non é que supoña, é que fan actividade durante o ano e deberían ter, se a lei di que hai que garantir a igualdade na concorrencia e a transparencia na concesión das subvencións, pois deberían ter por menos algunha liña a que acollerse. Por que non existe? Claro, aquí xa temos un problema. É normal que teñamos un entroido ribeirao que está entre os entroidos galegos máis recoñecidos, que ten un valor extraordinario e a parte que está collendo un auxe a nivel de público, de visita, de coñecemento cada vez maior, felizmente. É normal que a subvención nominativa do Concello de Chantada sexan 1.800 euros. Pois non é normal.